Nestes momentos a hostalería na cidade agoniza. Esto es así un nada pa no cerrar y tener a los clientes de todos los días contentos, pero vamos, no es nada que se pueda solucionar con esta manera. No. Cando empezou ahora esta última, nos pensábamos que iban por lo menos deixar entrar dentro, porque a cousa en Ourense estaba bastante mellor, e foi pa peor, o sea que non. Entender non entendo moito como vai a cousa. Os servizos para levar non cubren gastos. Os negocios que decidiron permanecer abertos fano exclusivamente para dar servizo aos seus clientes habituais. Sobrevivir, no. De hecho, mis dos compañeros están en ERTE, quedo yo sola. Quitamos horario, cerramos ahora a las 4:30 y a ver, vamos llevándolo, pero es complicado, es complicado. Con cafés para llevar y comidas, que es poco también porque la gente es más servicio a domicilio que a recoger. Y ahí vamos. Nunca mellor dito, abren por non pechar. Aquí no centro hai moita competencia. Hai moi poca xente que quera, como dicirche? A ver, con cafés e pinchos solo para levar, podes existir un mes, 2 meses, tres si me apuras, pero esto non dá. Nós que levamos aquí xa mes e medio con restriccións durísimas, cando non había nin a cuarta parte de casos que os que hai ahora en España. Eu creo que poderían levantar algunha restricción non digo de mobilidade, porque igual hai outras zonas ou outros sitios infectados e logo hai movimento e tal, pero para os negocios sí que podían levantar algunhas restriccións, principalmente para a hostelería, deixarnos poñer as terrazas na rúa estaría ben. Hombre, pues ya ves cómo está esto. Esto está paradísimo. A las mañanas, pues nada, 50 cafés, 60 cafés, nada. Como negocio es una ruina. Pues yo creo que por lo menos la terraza sí, porque en la terraza, guardando la distancia y así nos da un pouco máis de vida al negocio. Síntense sinalados e deféndense cunha mensaxe que non se cansan de repetir. Porque la hostelería no es el problema. El problema es la gente que no hace lo que tiene que hacer. Ya nos quitaron dentro, luego nos pasaron terraza, luego terraza tampoco, y en terraza aquí es que no estaba más vigilado todo, también. La gente se sigue juntando igual y sigue haciendo lo que no tiene que hacer. Y hay mucha gente que come de esto también, o sea, de la hostelería.